Señora Fabiola García, conselleira de Política Social e o Partido Popular na Xunta de Galiza, a dependencia, os dependentes e as traballadoras do SA lle importan un pimiento. Tuvo que morrer unha muller para que a Xunta de Galiza lle parecese que había que poñerse maus á obra traballando en medidas de prevención da violencia e protección das traballadoras. A boas horas, mangas verdes. Como se vai acompañar con dúas traballadoras nun domicilio en situacións onde se dé a violencia se non hai capacidade económica e financiera para prestar nin sequera o servizo nas condicións en que está hoxe na inmensa maioría, por non dicir a práctica totalidade, dos concellos galegos? Como se vai garantir, por exemplo, outra das propostas que está nese protocolo, que é cando non se poida resolver a situación de conflitividade, se lle ofreza a esa persoa dependente ir a outro recurso como unha residencia se non hai prazas públicas en residencia de maiores e hai miles de persoas en Galiza que están recibindo unha axuda económica para poder pagar na privada o que o ámbito público non lle pode ofrecer. Que se merecen as persoas dependentes galegas, as que están hoxe en situación de dependencia e as que vamos estar en situación de dependencia mañá, ter uns servizos públicos de coidado, de garantía de dereitos fundamentais, de benestar á altura das nosas necesidades. E a proposta de financiamento é unha chantaxe e é unha imposición, e oímolo aquí. Se non o queren, que renuncien a eles como se os cartos saliran das carteiras do Partido Popular.